O conselleiro de Sanidade visitou o resultado dos traballos de ampliación e reforma do Centro de Saúde da Illa de Arousa. As obras están prácticamente rematadas e contaron cun orzamento de case 485.000 euros. Ampliamos casi un 30% sobre a superficie que tiñamos no edificio. Se deu accesibilidade, se separou os fluxos con respecto ao ISM e unha zona para pediatría con sala de espera independente e tamén unha sala, como decía, para atención de urxencias, para mostras e demais na entrada. O alcalde Carlos Iglesias aproveitou o momento para trasladar a Jesús Vázquez a situación que se viviu hai varias semanas no ambulatorio. A pouca amplitude do ascensor obrigou os sanitarios a baixar en brazos a unha muller que se atopara indisposta na primeira planta. Un pequeniño problema que tuvemos aquí fai unhas semanas, unha pequena disfuncionalidade que hai nas escaleiras e no ascensor que ten imposibilidade de entrada de camillas, pero bueno, temos aquí ao conselleiro xa para ver se nos pode dar algunha pequena solución. Dicía o alcalde que había un problema con as camillas, evidentemente non hai ascensores de camillas nos centros de saúde de tamaño medio ou pequeno. Por que? Porque o volumen non se considera. De feito, se fai unha sala especial, como se fixo en este caso, porque todos os pacientes que cheguen, digamos, en condicións máis difíciles ao centro son atendidos solo entrar no centro de saúde. Outra das frontes abertas que ten Sanidade na comarca do Salnés é a inestabilidade do servizo de pediatría que comparten a Illa e Ribadumia. Na actualidade a vacante está cuberta cun profesional e Vázquez Almuíña asegurou que a atención está garantida. A praza que temos aquí non se va a amortizar, se va a manter e solo ao momento que poda haber algún momento por unha baixa ou tal que non poda haber unha cobertura, pero a idea nosa é de seguir dando atención pediátrica, como digo, neste centro e ademais agora con estas novas instalacións. O Centro de Saúde da Illa dá cobertura a máis de 4.600 tarxetas sanitarias, delas 465 son de menores de 15 anos.